De despilfarro cualifican os nacionalistas ribeirenses a partida de 46.000 euros destinado ao Encontro dos Maiores, que se celebrará na vila o día 3 de decembro. Propoñen que estes fondos se invistan en axudas ao transporte público. Esta contía de 46.000 euros se destine a sufragar o transporte público en Ribeira. Con eses 46.000 euros estamos falando de que se subvencionarían 70.000 viaxes a 60 céntimos. 70.000 viaxes que serían maioritariamente beneficiarios os nosos maiores, a nosa mocidade, os nosos desempregados públicos, as nosas persoas desempregadas e tamén os nosos mozos e mozas. Son 70.000 viaxes que reducirían o tránsito de vehículos no noso municipio, evitarían atascos e tamén contribuiría a paliar o déficit de estacionamento público e gratuito que ten a nosa vila. Aínda que son favorables á organización deste tipo de actos pros maiores, entenden que deberían ser sufragados con outros fondos e reducirse a partida orzamentaria. Entendemos que o xantar podería realizarse, sempre cando se reformulase o seu contido e tamén sempre cando se reformulase a súa contía económica. Cremos que 46.000 euros son moitos cartos para un único día.